En el centro de Santiago, Inmobiliaria Cresal, donde están los mejores inmuebles, expertos en intermediación inmobiliaria, tenemos al cliente para su propiedad. Visítenos en el centro de Santiago, calle General Pardiñas 20 bajo, teléfono 981-590-152 o visite nuestra página web www.inmobiliariacresal.com. Hola, señoras y señores. En el programa de nuestra invitada es Rosario Álvarez, presidenta del Consejo de Cultura Galega. Rosario, ¿qué tal estás? Hola. Bienvenida a Querido Mundo. Tú naciste en Pontevedra, una ciudad reconocida como referente de sostenibilidad urbana por las Naciones Unidas. De tu experiencia personal, ¿qué destacarías de ella y cómo la recuerdas en tu infancia? Yo destaco de Pontevedra esa capacidad que a ciudad de tivo, nos chamamos a vila de Pontevedra, sí, a boa vila, sí, que tivo para, por un lado, seguir mantendo muy arraigadas todas las tradiciones, y al mismo tiempo ser una ciudad con capacidad para ir evolucionando y colocarse en ese puesto de referencia internacional que tiene en este momento. O meu recordo, claro, os meus recordos vincúlanse coa miña biografía, naturalmente, como de todo o mundo, pero teñen realmente, digamos que catro patas, non? É dicir, por un lado, pues, claro, a propia rede familiar, a miña familia ten un punto de tribu, non? A rede dos amigos, porque tamén éramos un grupo moi amplo, que pasados moitos anos seguimos sendo amigos, seguimos mantendo o contacto, é todo un privilexio, non? Tamén eses espazos que se vinculan coa escola e co instituto, non? Quer dicir, que teño tamén de aí pois recordos moi bons, tanto de compañeros e compañeras como dos meus mestres, que recordo con moita gratitude e con moito cariño. Pero xunto a todo iso está o propio espazo urbano, porque, claro, vivía na zona bella de Pontevedra, ah, non? E é realmente un privilexio habitar ese espazo nunha cidade en que a poboación que habita quere tanto a cidade. Yo encuentro que está rehabilitada, pero también revitalizada. Es decir, la gente vive en la ciudad, pasea, entra, sale, utiliza el casco histórico. Eso me parece muy importante en Pontevedra, ¿no? Sí, pero únese a eso que decía yo antes, ¿no? Que claro que el clima ayuda, ¿no? Porque en Pontevedra chove, pero non chove de unha maneira tan continua e tan, sí, e tan aparentemente interminable como chove aquí en Santiago. Pero a xente está feita a vivir na rúa sí, e a vivir na cidade e a encontrarse na cidade. Pero tamén a xente quere ese espazo urbano. E entón hai moitos circuitos, moitas maneiras de estar, moitos lugares aos que estamos unidos sentimentalmente. E iso creo que se nota na maneira en que os pontevedreses habitan a súa vila. Sí, sí, sí. A parte da xente é moi amable, moi amable. Ademais, tú eres profeta en tu tierra. Tu cidade te ha entregado el Premio Ciudad de Pontevedra en el año 2019, non? Sí, a verdade é que casi me emociona ainda agora, non? A mención disso, porque hai que vivilo para darse conta do emocionante que a túa propia cidade, a que eu quero moito, fago un recoñecemento dese tipo, non? Eu dixen en distintos momentos da miña vida en que, pues, momentos importantes, como o momento de entrar na Real Academia Galega ou recibir ese premio e tamén outros, que eu sei
o moito que lle debo a Santiago de Compostela, que me abriu as súas portas, na que vivo moi feliz, facendo un traballo que me gusta, con compañeiros que se converteron na miña familia, etc. Pero eu nunca esquezo que no principio estive en Pontevedra e que sin Pontevedra, e sin ser Pontevedra como é, e sin ser os pontevedreses como son, e sin ese vínculo coa cultura tradicional galega que Pontevedra soubo conservar, eu non sería a muller que son. Non me dedicaría ao que me dedico e, desde logo, creo que me enriquece enormemente ese vínculo con Pontevedra durante a miña infancia e a miña mocidade, que foron especialmente felices. Bueno, realizaste tus estudios de Filosofía e Letras en la rama de Filología Románica en la USC, universidad de la que en la actualidad eres catedrática de Filología Gallega. ¿En qué momento decidiste dedicar tu vida profesional a esta lengua, al gallego? Estando xa na universidade, realmente o meu, tamén por idade, porque tamén os estudos foron evolucionando nun certo sentido, non? Eu son unha persoa con gustos variados, digamos, non? Cando era rapaza e estaba no instituto, a min tanto me tiraba a xeometría, como as ciencias naturais, como o latín, como o grego ou como a historia. Todo me chamaba a atención, pero creo que sempre tive un claro que o meu eran as humanidades, non? E cando, naquel momento, dos 14 anos en que había que escoller entre ciencias ou letras, eu non tive ninguna dúbida de que eu tiña que ir por letras, e daquela eu pensaba máis ben, fíxate nas belas artes. Eu pensaba nas belas artes. Porque dibujas bien, en escola dibujas, sí? Sí, o feito de non habelas en Galicia foi o que me fixo posponer un pouco esa decisión para poder empezar aquí en Santiago a carreira universitaria. Xa descubrir o grego e o latín no instituto, claro, o grego apaixonábame, pero aquí na facultade descubrín xa máis ben os estudios filolóxicos e fui-me orientando, primeiro casi cara aos estudios literarios, pero de seguida descubrín a filoloxía e vin que aquilo era realmente o meu. E, sobre todo, logo, claro, a filoloxía permitiu-me orientarme cara aos estudos de filoloxía lingüística galega, que daquela aínda estaban nacendo, sobre todo da man do Departamento de Filoloxía Románica, na que era catedrático Constantino García, pero era o espírito que estaba por detrás, era o Antón Santa Marina, e aí realmente encontrei o meu mundo e encontrei realmente aquilo a que me quería dedicar toda a miña vida e converteuse na miña razón de traballar, efectivamente. Bueno, nada máis terminar a carreira, entras a formar parte do Instituto da Lengua Galega, un organismo da USC que tú dirigirás durante 10 anos, del 2005 ao 15, creo, non? Non deben ser 8 anos, porque creo que son 8 anos máximo que se pode dirixir, sí. Explícanos que funciones desempeña esta institución e cuáles son os logros máis destacados en os 50 anos de historia? Mira, o Instituto Universitario de Investigación, que vai facer este ano, xustamente, cúmplese os 50 anos de creación do Instituto, non? Foi realmente, creo que, unha fortuna para Galicia que naquel momento, estamos falando ainda do franquismo, e tamén se en Santiago... 1971, non? 71, sí, estábamos ainda na Universidade Franquista e, sin embargo, nese momento, pois, produces unha conxuntura en que se crea este instituto dedicado ao estudo do galego desde todas as perspectivas en todas as épocas, non? Foi realmente casi un milagre, pero no que participou o galeguismo da época, porque era como unha conxunción entre os intereses do galeguismo máis ou menos organizado e a Universidade de Santiago. Entón, creas o instituto que se pon inmediatamente a traballar e que tivo realmente unha influencia decisiva sobre a norma do galego contemporáneo, pero tamén sobre o despegue que os estudos de galego tiveron. É dicir, partimos dunha situación a mediados do século XX que casi non había nada estudado sobre o galego, a ser hoxe unha lingua que compite con calquera das linguas da súa contorna no nivel de estudos
en amplitude dos seus estudos. Non o fixo todo o Instituto da Lingua Galega, pero sí a maior parte, debo decirlo. E eu tiven o privilexio de novo, e non paro de falar dos privilexios que tiven ao longo da miña vida, pero é así, eu tive o privilexio de empezar a formar parte do Instituto xa no ano 73, cando ainda era alumna, e a miña vinculación continuou ata hoxe. Con respecto ao traballo de dirección, no Instituto é pouco importante dentro do conxunto do traballo de dirección, porque é un centro de investigación en que a maior parte do traballo se organiza entre os investigadores e os seus equipos. Pero claro que sempre a xestión é importante e sempre a dirección é importante. Eu creo que nese momento contribuín a unha modernización da xestión, a cambiar o modo que tiñamos de captación de recursos, a tender redes con outros institutos, etc. Entre os proxectos, creo que me preguntabas polos proxectos máis importantes do Instituto, eu diría a participación na norma do galego, tanto nas normas ortográficas e morfolóxicas, como na definición da norma léxica, como na definición agora da gramática. Claro que a lei concede a competencia normativa á Real Academia Galega, pero os estudos fanse no Instituto da Lingua Galega. Se colabora con ella, entón. Claro, claro. No Instituto somos conscientes de que a Academia é que ten autoritas que lle conceda a lei, e ben concedido está polo valor simbólico que ten a Real Academia Galega, pero a Academia non é un centro de investigación. Entón, quen fai a investigación que logo rende socialmente para que a Academia poida exercer o seu labor, é basicamente o Instituto da Lingua Galega. E aí hai traballos, o Atlas Lingüístico Galego, que empezamos no ano 74, e aí un proxecto que non concluímos, pero que xa deu moitos froitos. Están todos os traballos de elaboración de corpus para o galego nas distintas épocas, está todo o estudo do galego medieval, do galego contemporáneo, a dialectoloxía, agora estamos acabando a redacción da gramática para a Academia, etc. E tamén hace seminarios, supongo, e cursos, non? Claro, nós somos un instituto de investigación en que os que estamos aí somos docentes na universidade, na maior parte, pero sí que nos participamos en congresos, organizamos simposios, congresos, cursos de distinto tipo, pero ao mesmo tempo tamén participamos nos programas de doutoramento das universidades, conectamos, digamos, a vía docente coa vía investigadora. Sí, porque é unha institución da universidade, de hecho, da USC. Sí, claro. Nos somos docentes, a maior parte deles, o meu caso, na Facultade de Filoloxía, por exemplo, pero a miña investigación faise no Instituto da Lingua Galega. Bueno, actualmente presides con enorme éxito o Consello da Cultura Galega, unha institución creada en 1973 por disposición do Estatuto da Autonomía de Galicia. Qual é o seu cometido e como estrutura a súa tarea? O Estatuto que di é que as competencias en materia de cultura son da comunidade autónoma e para iso crea o Consello da Cultura Galega que se debe encargar da defensa e promoción dos valores culturais do povo galego. É o que di o Estatuto. Entón, efectivamente, en canto comeza a andar a autonomía, unha das primeiras leis que fai o Parlamento de Galicia é a de creación do Consello da Cultura Galega. Creo como un órgano que ten a súa propia autonomía, independente, que ten un plenario. E ese plenario é un plenario que está formado por representacións, digamos. Entón, creo que foi unha proposta inteligente na medida en que dese plenario hai 15 persoas que representan 15 institucións do país. Centrales del país, digamos. Sí, claro. Aí está a Real Academia Galega, está a Real Academia Galega de Belas Artes, está a de Ciencias, por exemplo, están as universidades, había unha naquel momento, agora hai dous representantes das universidades,
o sea, que van rotando para que as tres teñan o seu lugar. O Instituto da Lingua Galega é outro dos centros que están recollidos, así hasta 15. Entón, cada unha desas institucións é soberana para enviar o seu representante. Por tanto, aí xa temos a pluralidade dun amplo tecido de sensibilidades diferentes, de intereses diferentes, etc. E ese plenario pode escoller hasta 10 persoas máis entre persoas electivas de recoñecido prestixio nos seus campos. Entón, esas 25 persoas son o plenario que se recambia de maneira moi rápida no tempo, con un sistema de quendas que está tamén ben deseñado, e eses son os que elixen o presidente ou presidenta, como no meu caso. Por tanto, a min escólleme esa pluralidade de persoas que son representativas do ecosistema cultural galego. A parte disso, pois hai comisións, perdón, as seccións, basicamente, as primeiras son as seccións, que son temáticas, representan entre as seis o conxunto de intereses que poida haber para a cultura, que hai, por exemplo, unha sección que é de ciencia, tecnoloxía e natureza, hai unha que é de patrimonio e bens culturais, hai outra que é de pensamento, hai outra de lingua, cultura e comunicación, hai outra de artes visuais, etc., e hai outra de artes escénicas. Quero dicir que... E esas persoas, perdón, esas seccións captan ata 15 persoas reconhecidas nestes ámbitos. Temos 4 arquivos, que son o de Igualdade de Feminismos, o Centro de Documentación de Igualdade de Feminismos, o Arquivo Sonoro, o Arquivo da Emigración e o CDSGA. E logo temos comisións que creamos temporalmente ad hoc. Quero dicir que, en total, hai arredor de unhas 200 persoas que traballan polo tempo que dura o seu mandato para o Consello da Cultura Galega. Eu sempre digo que como unha especie de voluntariado, porque ninguna delas ten contrato, ninguna delas cobra polo traballo que fai. É bono saberlo, é bono saberlo, é dicir, traballan, bueno, cobran unhas dietas por asistencia a reunión e cando gastos de desplazamento, pero non cobran, esas persoas todas non cobran. E logo, naturalmente, hai un persoal propio do Consello, que é un cadro persoal pequeno, pero que é unha rede dunha vitalidade e dun compromiso e dunha pluralidade extraordinaria. E eu creo que moitos galegos non saben ata que punto o Consello da Cultura Galega conseguiu tecer esa rede tan ampla, tan rica e tan plural de alrededor da súa actividade. Tú eres la primera mujer, ¿no?, que ostentas la presidencia del Consello, y bajo tu mandato se creó el Centro de Documentación de Igualdad y Feminismo. ¿Con qué objetivo hiciste eso? Xa viña de atrás, foise transformando, primero era unha comisión que foi creando, e, bueno, ao final tiña unha entidade tan grande que decidimos crear este Centro de Documentación e Igualdade de Feminismos. Porque hai unha traxetoria que ven desde moi atrás no Consello da Cultura Galega a prol da igualdade, non? De igualdade primeiro de xénero, logo fora deste centro falamos tamén de outro tipo de igualdades, non? Entón, por un lado, de visibilización da contribución das mulleres á cultura galega, non? E cando decimos cultura galega con todas as letras e con todas as mayúsculas que se queira, non? Está a contribución naturalmente á cultura humanística, pero tamén á cultura científica e tamén á cultura que se fai todos os días. Entón, a relevancia das mulleres na historia de Galicia non pode seguir invisibilizada. Entón, hai, por un lado, un traballo que se veu facendo de rescatar para o coñecemento de todos esa memoria das mulleres, pero tamén, volcados no presente, mellorar a situación das mulleres e a visibilidade do traballo das mulleres, e aproveitar para o ben común de maneira mellor e máis efectiva o traballo das mulleres, e logo está prever que o futuro ten que ser mellor do que o presente. Por tanto, hai que traballar
a prol realmente de ese reconocimiento de algo más del 50% de nuestra población. O trabajo está ahí, es un trabajo de muchos años, o centro trabaja de manera muy activa, no solamente en sus archivos, también a través de su página web y también en las muchas actividades que organiza durante todo el año de alrededor de estos temas. Bueno, en torno al 8 de marzo colaboráis con el Centro Gallego de Artes de la Imagen, ¿no? En un ciclo de cine, que es Olladas de Mujeres no Mundo, ¿no? Sí. Esto es una tradición que tenéis ya de atrás. Sí, antes teníamos, sí, lleva ya muchos años, fue ya también transformando, ahora llamamos Olladas de Mujer. queríamos colocar primero empezamos con las creadoras galegas de imagen, en esta línea, es decir, hay mujeres que trabajaron en el pasado, también en el presente, no, un mundo audiovisual galego que estaban prácticamente esquecidas. Entonces, nos quisimos rescatar esa memoria y visibilizar eso. También vemos que mucho del trabajo que hacen las mujeres en la actualidad queda escurecido porque realmente no llega a los públicos. Por tanto, hay que sacarlo y hay que mostrarlo a los públicos. Pero también hay que hacerlo, y es lo que estamos haciendo ahora, en diálogo con las olladas de mujeres en otros lugares del mundo, ¿no? Entonces, en este ciclo, lo que hacemos en colaboración con CEGAI, efectivamente, es mostrar o cinema, es decir, tanto en curtas como en longas, feito por mujeres con esa ollada especial que tienen las mujeres que se dedican a esto. Bueno, desde el año 2003 eres miembro numerario, es decir, con voz y voto, en la Real Academia Gallega, institución que designa a quién se dedica el Día de Letras Gallegas. Este año será una mujer, Sela Arias. ¿Qué puedes comentarnos al respecto? Sí, ¿qué puedo comentar? Yo creo que hay, y también debo decir que hay un compromiso de la Real Academia con la cuestión de género, ¿no? Y no solo con este nomeamiento de Xela, sino también con otro tipo de acciones que se llevan a cabo en su interior. Pero creo también que sería injusto decir que a Xela se dedica a odiar a Letras Galegas porque es mujer. Porque a veces, claro, a veces cuando decimos que destacamos que se trata de ser una mujer, y efectivamente hay que destacar que se trata de una mujer, hay que destacar que tenemos fondo para sacar también mujeres que puedan ponerse en pie de igualdad con sus compañeros varón en las más altas cimas de creación literaria, ¿no? Pero no debíamos, a veces da miedo que por insistir por esa vía se piense que Xela merece eso por ser mujer. Xela merecería en cualquier caso, ¿no? Pero también es cierto que ella era una mujer de una época que ella también ya loitó por este reconocimiento de las mujeres, ¿no? Ella dijo en algunas entrevistas que cuando ella comenzó era una rareza en la escena pública. Con aquel tipo de mensaje, con aquel tipo de poesía, hoxe xa non nos sería. Hoxe xa non nos sería. E non nos sería en parte grazas a que outras como a ela abriron camiño, non? En algunas ocasiones, hablando de la cuestión de género en la Real Academia Galega, yo viví... No, que son muy pocas también en la Real Academia Galega, sois 8, 7, una cosa así. Sí, pero mira, somos pocas, efectivamente. Yo creo que no se... A lo largo de su historia, quiero decir. ¿8? No. Sí, pero a ver, la historia tampoco es tan longa, ¿no? Quiero decir que... lo que quería decir es que a ninguém se oculta que el ascenso de las mujeres a puestos de representación pública, a puestos de responsabilidad pública y a determinado tipo de cargos es un fenómeno que se va incrementando, que va en progreso en las últimas décadas y que va acompañando naturalmente a la reivindicación feminista. Porque, claro, a igualdade non se consigue se primeiro non hai unha reivindicación feminista protagonizada por homens e por mulleres. Houve iso,
pero el feito es que en este momento de 25 académicos en activo, a cuarta parte somos mujeres, o sea, es un 25%, y el día que entren los tres que están nomeados en este momento será prácticamente el 30% de mujeres. La Real Academia Española no llega a eso, el número de catedráticas de las universidades españolas no llega a eso, no digamos el número de rectoras, y seguimos el número de políticas, seguimos el número de políticas que tienen puesto de representación, pues mucho me temo que tampoco. Ana Isabel Bullón, ¿tomó ya? Pues no, todavía no. No, ainda no. Ah, no, tomamos, que es la última que ha sido... No, la última elegida, sí. Bueno, volviendo a Xela, es una chica además que murió jovencísima, según he visto, con 40 años, ¿no? Sí, sí. Y que hacía una poesía muy renovadora, ¿no? Introducía además otros elementos del arte, combinaba también con fotografía, con... y efectivamente siempre con una perspectiva de género, ¿no? Su poesía, sin sentido, era así. Bueno, ya hemos visto lo de la Real Academia. Ahora hablemos del gallego, ¿no? De su nacimiento, de su evolución, con sus etapas de auge, decadencia y resurgimiento. A ver, cuéntanos un poco la... Que, uf, necesitaría unas cuantas semanas, pero... A ver, o galego nace aquí, o galego é a lingua dos galaicos, e nace aquí neste recanto noroccidental da Península Ibérica que nun espazo que, grosso modo, comprende a Galicia actual e todo o norte de Portugal hasta o río Douro, non? Que era a Galaé, que a terra dos galaicos, de onde ven Galicia e galego. Non? E formase aquí porque hai un latín con unhas linguas indígenas en contacto, con das que conservamos moitísimas palabras. Fíjate. Moitísimas palabras. O sea, palabras de uso común, como a palabra lama, a palabra veiga, cando comemos rodaballo, son palabras suevas, toxio, palabras celtas, son palabras prerromanas. Fíjate, fíjate. Quero dicir que hai moitísimas palabras de uso, da toponimia son innumerables, pero no léxico común utilizamos moitísimas palabras todos os días que son palabras dos poboadores anteriores dos sustratos que había previamente. Dos sustratos prerromanos, efectivamente. E iso notas, ademais, nun léxico que é bastante común entre Galicia e o norte de Portugal e non tan común co resto de Portugal, non? Que dice que nace aí, e aí nace un romance galaico, que é o romance galego, e que dura como unha lingua unitaria, ainda, cando comeza a Idade Media, ainda temos unha lingua unitaria, non? E que logo se fracciona, e que se fracciona entre o galego que queda ao norte e o portugués que queda ao sur, nun proceso que se vai evoluindo ao longo do tempo, non? Pero na etapa de auge, digamos, cando realmente o galego era a lingua da lírica, estaban unidos? Bueno, básicamente sí, básicamente nesa época sí, ainda que xa hai diferenzas, nos atopamos diferenzas entre o norte e o sur, entre o galego do norte, digamos, o galego da actual Galicia e o galego do sur, que é o galego da actual Portugal, non? Decía, todo Douro, incluso un pouco máis abaixo do Douro nesa época, pero básicamente era a mesma lingua, realmente a fracción vai se producindo paulatinamente e hai momentos en que hai como crises, non? Hai unha crise grande que se produce durante o século XIV e logo xa outra máis grande no século XV, pero xa os propios historiadores portugueses cando falan da historia da lingua xa a partir desa época desvinculan o portugués do galego, quer dizer que realmente xa cando acaba a Idade Media, nos últimos séculos da Idade Media, xa eran dúas linguas basicamente, xa bastantes diferentes que se van asentando como separadas e logo xa evolucionan. Porque aí se va castellanizando, digamos, que va perdendo palabras. Bueno, tamén se castelanizou o portugués. Tamén, quero dicir que houve efectivamente un proceso en que o galego queda dentro da esfera das linguas hispánicas, digamos, vinculadas ás linguas do centro da península, mentre que o portugués ten unha vida máis autónoma, non? E que hai un momento en que o portugués, ademais, desplaza o seu foco de prestixio cara ao sur. É como se
o español actual en lugar de Coller o español de Beseta Norte, digamos, sí, Valladolid, Collerse o de Sevilla, ¿no? Quiere decir que se produce una cosa de ese tipo, si realmente o polo de prestigio de Portugal desplázase cara ao sur e o polo de prestixio do español que tamén se desplazara cara ao sur volve cara ao norte outra vez. Entón, digamos que o distanciamento se produce en parte por iso, en parte porque, claro, o galego queda moito máis sometido á influencia, ao intercambio coas linguas do centro da península, o portugués non, e tamén porque logo o galego entra en contacto cun imperio español que se move nun determinado ámbito do globo e o imperio portugués móvese no ámbito complementario. Quero decir que se vai producindo unha historia en que por distintas razóns, a veces bastante sutis, se van diferenciando un do outro, ¿no? Bueno, pero comentemos un poquito la época de auge, ¿no? La época de Alfonso X el Sabio, de las Cantigas de Santa María, que por cierto ahora el Consejo presentó una exposición que tú me parece que coordinado, ¿no? La de Alfonso X el Sabio y Galicia, ¿no? Que supongo que sea súper interesante, ¿no? Es muy interesante porque es una visión desde Galicia de Alfonso X, ¿no? Queríamos recalcar cando iniciamos a exposición que a conmemoración dos 800 anos do nacemento de Alfonso X. Hace un año curiosísimo, 1221, ¿no? Un año muy curioso. 1221, parece que ya por el año estás predispuesto a ser algo, especial, ¿no? Sí, pues nos queríamos mostrarlo desde aquí, porque Alfonso X no solamente fue rey de Castela, fue rey de Galicia. Claro, claro. Y él tuvo sus propios vínculos personales con Galicia. A su mujer, Dona Violante, tiene sus vínculos también con Allariz. Hay doazóns de las Claisas de Allariz. Hay un vínculo y hay una pegada afonsina en Galicia y hay una importancia da arte medieval en Galicia en esa época, ¿no? Que non toda se debe á influencia do rei, pero que é importante poñer de manifesto. Resaltar, non? Claro. Estamos falando, ademais, de que Afonso X é o autor, promotor de un dos monumentos da lírica mundial, que son as Cantigas de Santa María, e volvendo de antes, ninguén pon en dúbida que a lingua das Cantigas de Santa María é galego e non portugués. Estamos falando do século XIII, non? Ese monumento que Afonso X, rei, que aspira a ser o emperador de Europa, decide que se fai en galego para poder ofrecerlle ao Papa un regalo inimitable dentro da lírica, na lingua lírica por excelencia que é o galego, ¿no? É un regalo que Afonso X lle deixou á cultura galega, igual que lle deixou a todas as culturas hispánicas, non solamente a galega, que Afonso X se volve cara a lingua romance no canto do latín. E entón, ele é un gran impulsor da escrita en lingua romance, e aí tamén o galego está concernido, porque tamén nesa época é a emerxencia do galego como lingua escrita, non só para a poesía, sino para a prosa e para os documentos notariais, etc. Curioso. Bueno, pues tenemos nos siglos oscuros, que son el 17 e 18, e viene o resurgimiento, e viene Rosalía. Aí, explícanos un poquito, que eso es maravilloso, cuéntanos. Bueno, os séculos escuros son cada vez menos escuros. ¿Sí? Son cada vez menos escuros. A ver, non é certo que houve un período de grandísima decadencia, que houve un período de decadencia cultural, tamén política, vai todo unido, que houve unha
como un esmorecemento de presenza do galego na escritura e de presenza do galego na alta cultura que se facía no país. Iso é innegable, non? Pero estamos vendo que van aparecendo pequenas luciñas por aquí e por acolá que nos veñen a decir que realmente houbo como unha continuidade soterrada que vai emerxendo nalgúns rexistros ou en teatro efémero, distintas pezas que nos fan que, bueno, hai como unha continuidade, non? Claro, o rexurdimento é tamén unha etapa moi especial, non? E eu creo que, ademais, aí nos temos o feito único de que nos temos como cabeza de rexurdimento a unha muller chamada Rosalía de Castro. É dicir, e esa frase encerra o todo, porque ter como cabeza do rexurdir literario e como a figura máis importante da nosa literatura, referente indiscutible para todos os que viñeron despois, unha figura feminina é algo que dim tamén moito da nosa sociedade e da nosa cultura. Evidentemente, sí, sí. Iso é algo único no mundo que non debemos parar de reivindicar como algo que nos fai singulares, non? Pero que, ademais, que Rosalía é dunha excelencia poética tan abrumadora que ninguén poderá discutir nunca iso. Eu así non somente para os que se dedican á historia da literatura, á historia da cultura, para os lectores máis dedicados ou máis devotados á lectura poética, e que Rosalía é capaz de chegar ao máis íntimo de calquera de nós. Non fai falta ter unha formación literaria extraordinaria, non fai falta ter unha educación de décadas lendo poesía para que te conmova a Rosalía. Entón, iso é o que a fai a ela tan especial e tan única para todos nós e que, de alguna maneira, está casi como entronizada. Sí, bueno, tamén o Consello da Cultura convocou en 2013 un congreso llamado Rosalía de Castro en el siglo XXI, que también me parece que tú coordinaste o participaste en él, ¿no? Ese era o mensaje, justamente, decía Rosalía Castro no século XXI, porque non se trataba só dun exercicio memorialístico para non deixar pasar a efeméride dos 150 anos de cantares gallegos. Era, Rosalía está hoxe tan viva como nas décadas anteriores. Rosalía forma parte da música galega contemporánea, do teatro contemporáneo, da literatura contemporánea. Calquera galego, e non galego, de calquera idade, achegase a Rosalía e conecta con Rosalía. De feito, unha das experiencias que nos fixemos naquel momento, acompañando xustamente o Congreso, foi que lle pedimos a unha dúcia de poetas novas, que, bueno, novas e non tan novas, novas de espírito todas elas, en todo caso, que poetizasen con Rosalía. Entón, a cada unha delas lle demos unha copla de cantares gallegos para que a partir deses versos fixera un poema dedicado a Rosalía. A experiencia foi extraordinaria, realmente. A tenéis documentada, supongo. Temos editado o disco, temos editado un disco en que as 12 poetas dialogan con Rosalía, facendo, igual que ela fixo ca música, coa poesía tradicional, non? É dicir, ela cando fai cantares gallegos, colle unha copliña tradicional e a partir daí fai o seu poema. Pois elas fixeron o mesmo a partir dos versos de Rosalía e o resultado foi, bueno, unha demostración palpable da modernidade de Rosalía, porque todas dialogaron con ela, efectivamente. Bueno, con a situación actual del gallego e a súa proyección internacional. Do galego, a proxección internacional do galego, vamos a ver, é difícil a proxección internacional do galego en todos os ámbitos que quixéramos tela, non?
O que vemos agora é que, por un lado, se avanzou moito na segunda metade do século XX, en parte grazas ao traballo do Instituto da Lingua Galega que decía antes, pero logo tamén con outros apoios, naturalmente, logo tamén se sumou a Real Academia Galega nos cursos e tamén as accións que se puderon facer desde o goberno autonómico e outros, non? E que decir que neste momento hai unha rede de universidades no mundo en que o galego está presente. Non me refiro só á rede en que hai leitorados ou catras de galego que se leva desde política lingüística, senón unha rede moito máis ampla en que foi forxada fundamentalmente polos investigadores e investigadoras e por esas redes universitarias a que me refería antes, non? Tamén é certo que moitos dos leitorados e catras están en lugares para onde foron reclamados porque había algunhas destas persoas, claro, claro. Non? Empezamos a mediados dos anos, vamos, a mediados do século pasado, a tecer redes justamente coas universidades, convencidos de que a entrada do galego nos ámbitos dos departamentos universitarios, por un lado, con galegos que estaban fora, pero tamén interesando a filólogos de filoloxía románica ou de lingüística xeral que eran estranxeiros nos asuntos do galego, poderíamos tecer esa rede. Tamén é certo que unha das preocupacións que houve en Galicia durante todos estes anos, nas universidades galegas, e aí volvo a poñer outra vez, debo decilo, o Instituto da Lingua Galega en primeiro lugar, pero non só, a preocupación das tres universidades galegas foi fornecer recursos online para que investigadores que estaban longe puderan ter materiais con que traballar, non? Entón, nese sentido, a proxección internacional é relativamente ampla, estamos presentes en moitos países, estamos presentes en moi bons departamentos, de moi boas universidades, etc. É máis difícil a penetración coa literatura galega, por exemplo, non? Nos estamos desde o Consello lanzando pois, programas de internacionalización da cultura, que teñen unha das súas patas principais justamente na literatura, que en parte tamén se pode axudar a internacionalizar desde os ámbitos universitarios, pero non chega con iso porque falta os mercados en que poder difundir as traduccións dos libros. Creemos, e este ano tiñamos previsto un estudo no Consello da Cultura Galega que probablemente quedará para o ano próximo por razóns do sector que non é agora cuestión de explicar, a crise profunda en que está o sector da música non está para moitas alegrías. Nos queríamos iniciar tamén unha vía de estudo das vías de internacionalización da música, convencidos de que ese é un sector no que sería relativamente fácil entrar para colocar a música galega de distintos tipos de música, non solamente música folk, pero tamén nos ámbitos internacionais. Quer dizer que estamos intentando dar pasos para a internacionalización. E a situación actual do galego aquí, qual é a situación actual do galego? Se habla galego, se entende galego? Sí, sí. A ver, o galego fala, sí, o galego enténdese, pero a ninguén se oculta que os datos son preocupantes. Eu creo que son preocupantes en dúas vías. Unha, que se está rompendo unha transmisión familiar que se viña dando máis ou menos, que se está rompendo a uns pasos acelerados nas últimas décadas, das ultimísimas décadas, debería decir, e que tamén non hai unha recuperación de falantes novos pola vía do ensino, da educación, etc. É dicir, aí a perda de falantes novos é unha perda grave. É unha perda moi grave porque, ainda que moitos destes falantes que se perden agora poden retornar cando se fagan adultos, porque de feito se ven a veces movimentos deste tipo, a sangría que estamos tendo en perda de falantes é realmente grave, non? Houve países que partindo dunha situación moito peor que a nosa recuperaron con bons números a mocidade e os falantes novos, pois no caso de Euskadi, por exemplo, unha situación ben máis complicada que a nosa,
Sin embargo, en Galicia non paramos de perder falantes. Eu non son pesimista, porque confío moito nos movimentos sociais, confío moito na forza da nosa sociedade, confío moito na nosa vontade, por menos de moitos colectivos e de moitas institucións, en que hai que dar pasos para reverter esta tendencia, pero se non se toman medidas adecuadas, inspiradas por especialistas que os hai neste tipo de movimentos sociais, a situación do galego en poucas décadas pode ser moi dramática, como nunca pensamos que chegaría a esta. Bueno, esperemos que non sea así. Bueno, Rosario, e ahora, que é para ti a felicidade? Ui, que difícil, isto podría levarme ainda máis tempo que explicar como foi a xéndese do galego. Eu diría de maneira moi simple que o de estar satisfeita con que estou facendo o que podo facer para que a xente que me rodea e a xente que me importa se xa feliz, se sinta cómoda, non este agobiada por problemas que poidan sediala no presente ou no futuro, e por deixar a sensación de que estou facendo algo polo que me importa, que en última instancia é este país. Pues muchísimas gracias por compartir tu tiempo y experiencia con nosotros. Ha sido un placer hablar contigo. No, el placer es mío, muchas gracias. Estoy por su disposición cuando quieras.